presentamos unha promoción da Festa do Botelo, non? Porque a Festa do Botelo xa é un evento, eu diría que imprescindible, non só na comarca, sino en Galicia e fora dela. E, polo tanto, sabedes que a festa cada ano vai percorrendo novos destinos e, polo tanto, non tiñamos un soporte, como se dixéramos, para vender a festa, non? Porque moita xente di, pero que vos pasa aí en Valdeorras, que esa Festa do Botelo, é que iso é o nunca visto, non? O nunca visto nin o nunca oído. Entón, claro, nos vemos na obriga de mandarlles unha píldora, non? Unha pílula para que saiban o que a Festa do Botelo é. Este vídeo será, como se dixéramos, unha marca máis, non? Nos sabemos, e todos os que estamos no barco sabemos o que é a Festa do Botelo, pero os de fora non. Tamén nos vale para poñer en valor, non? O espírito do evento, e porque a festa non é só xantar, é dicir, é tamén alegría, é emoción, e todo iso queda reflectido aquí no vídeo. Que saibades que o vídeo foi grabado a pesar de que saca imaxes da edición do ano pasado, da Festa do Botelo 2024, o que quixemos foi coller unha mirada temporal, non? Para que a xente que non faga falta vir un ano determinado, sino que para que se faga unha idea do que é a Festa do Botelo, non? Con esa mirada atemporal. E por que o lanzamos hoxe? Pois para ir preparando xa máis do que está o ambiente para o sábado, non? Para o sábado e para mañá, que a festa realmente, bueno, non, empeza hoxe coa peli, que me esquecía eu. Este vídeo lanzarémolo primeiramente na página web do Botelo, estará colgado tamén en YouTube e en todas as páxinas que queirades ou que consideredes, porque se pode compartir, e o que queremos é iso, que se comparta. Nada, tamén o imos a usar tanto en Vigo como en Coruña, como, dixéramos, motor de esa Festa do Botelo. E por que o facemos isto? Pois polo que vos